Saúdos, que tal como están? Implantación a medio gas da peonalización de Xoán 23. Hoxe era o primeiro día no que estaba prohibido circular dende a costa de San Francisco ata o cruce con Burgo das Nacións. Só podían pasar vehículos autorizados, pero polas imaxes parece que máis dun non se enterou da medida. Hoxe arrancou a peonalización de Xoán 23 e fixo con moito condutor despistado. A media mañá podíamos ver circulando gran cantidade de coches. A medida anunciada polo Goberno xoves pasado será provisional e afectará o tramo dende a costa de San Francisco ata o cruce con Burgo das Nacións. Só poderán circular por Xoán 23 vehículos autorizados e os que fagan carga e descarga de 7 a 10:30 da mañá. O concelleiro de Espazos Cidadáns Jorge Duarte explicaba que estes días a Policía Local centrará o seu labor en explicar aos cidadáns os cambios. A Policía Local ten esa instrucción de intentar ser didáctico e sinalizar, estar un pouco co cuidado de que os vehículos que veñen por despiste que non entren, pero tampouco con un afán recaudatorio nin sancionador, sino un didáctico informativo. Por lo tanto, nos entendemos que o importante é que a afluencia de visitantes que temos na cidade pois mellorar a seguridade nese punto e estamos traballando nesa liña. Para voceiro do PSOE esta decisión é un novo parche para os problemas de seguridade da zona. Paco Reyes cree necesario crear un plan de mobilidade para esta rúa. O que estamos a favor é claramente dun estudo de mobilidade. Dun estudo de mobilidade que exprese que é o que hai que facer en toda a contorna. En principio en toda a cidade, particularmente en toda a contorna. É dicir, que vai pasar cos coches, por onde van a ir. Nos entendemos que o que non ten sentido é seguir facendo parches. A decisión adoptouse polos graves problemas de seguridade que se viven na zona, xa que son moitos os turistas que transitan pola rúa, sobre todo en temporada alta. Segundo un estudo do Concello, pola costa de San Francisco suben unha media de 4.500 coches cada día. A Deputación da Coruña chegará 162.000 euros a dous dos programas culturais máis importantes da cidade, Curtocircuito e Cine Europa. Deste xeito, a institución provincial segue a facer unha aposta polas actividades culturais de calidade que se desenvolven na capital galega. Foi no ano 2003 cando o Concello de Santiago puxo en marcha unha iniciativa para potenciar a proxección cinematográfica no ámbito da curtametraxe. 14 anos despois, este proxecto é todo un referente a nivel internacional. Falamos de Curtocircuito, un festival que cada ano incrementa o número de películas presentadas na súa sección oficial e que ademais inclúe talleres, concertos ou conferencias de recoñecidos cineastas. Este ano contará xunto co Festival de Ortigueira a achega máis importante feita a festivais por parte da Deputación da Coruña. O Departamento de Cultura, dirixido por Goretti San Martín, conta cunha importante liña de apoio a festivais e agora mesmo ven de publicar a convocatoria de axudas a todos aqueles pertencentes aos concellos. Curtocircuito recibirá un total de 90.000 euros. A verdade que é unha achega moi importante e que ten que ver, está condicionada por unha cuestión que é presentar un proxecto moi bo. Estas axudas, estas subvencións teñen unha comisión técnica de valoración que valora diferentes cuestións, entre elas unha moi relevante que é pois xustamente a convocatoria anterior, que se fixo na convocatoria anterior, a que xente se chegou, cales foron as proxeccións neste caso que se fixeron, dependendo do tipo de festival que sexa. Así que houve unha valoración moi positiva deste proxecto e de aí que fose pois unha das apostas máis grandes, non? Pero tamén por primeira vez Cine Europa, o Festival Internacional de Cinema de Outono de Santiago, recibirá na súa edición número 31 unha importante achega de 72.000 euros. Deste xeito, a Deputación da Coruña aportará un total de 162.000 euros para apoiar ambos festivais. Así, o Concello de Santiago sitúase como referencia do ámbito no que a Deputación da Coruña axuda a outros encontros como o Cinema Crianza de Ames, Carballo Interplay, a mostra curtametraxes Vila de Noia ou a Chanfaina Lab de San Sadurniño. Estamos a falar, neste caso, a liña de subvencións a festivais que nos abrimos tiña xustamente esa intención de axudar a aquelas propostas, igual no mundo do cinema, no mundo dos festivais musicais, no mundo do teatro, das artes dramáticas, aquelas propostas que están xa consolidadas, aquelas propostas en que a xente puxo toda a súa intención e leva tempo traballando para conseguir facer referentes. Realmente, tanto Curtocircuito como Cine Europa sabemos que son citas absolutamente imprescindibles non só para a cidade de Santiago, non só para o seu concello e a súa comarca, senón que mesmo con proxección nacional, con proxección internacional. Así que son elementos que por iso reciben unha valoración tan positiva dentro dunha liña ampla de subvencións a festivais.
A Deputación da Coruña apoiará en total a 25 festivais de concellos de toda a provincia, cunha axuda de case 1 millón de euros. 25 festivais de concellos, o certo é que somos unha provincia moi festivaleira, hai festivais de artes dramática, o Festival de Carballo, hai festivais de Moeche, hai festivais en distintos espazos, tanto, xa digo, tanto festivais neste caso son musicais, son festivais de artes dramáticas, de teatro, son festivais audiovisuais, o certo é que son 25 propostas que desde a nosa perspectiva son propostas moi potentes. Goretti San Martín explicaba que son a administración que maior apoio está dando aos festivais, xa que consideran que son a mellor forma de dinamizar culturalmente. É unha maneira de facer, ademais, que eses proxectos culturais tan fortes e tan consolidados teñan ese apoio institucional preciso. É unha maneira tamén de conseguir internacionalizar a nosa cultura, que se sean referentes aquí e no exterior, e conseguir tamén que haxa que formen, que é unha das ideas, ademais, de moitos festivais públicos diferentes, non? De como empezou o curtocircuito e como continúa, pois pouco a pouco, toda esa afección e todo ese público que foi xerando ao seu redor, conseguindo formar públicos, que para nós é unha das cuestións tamén máis valoradas. É un factor tamén, cando estamos facendo estas axudas, estamos axudando a xerar emprego, estamos axudando a dar traballo, porque o sector cultural é un sector en crise, un sector que tivo moitos problemas, onde se tiveron que reconverter, pasar ás veces de facer obras de teatro onde houvese 12, 8, 7 persoas en escena, pasar a facer monólogos, non? Ou cuestións con moi poucos actores e actrices. Estamos nun momento en dicir, hai que darlle estabilidade a este sector. A cantidade das achegas da área de cultura da Deputación da Coruña aos festivais de Santiago non quedará aquí, xa que aínda está pendente a resolución da convocatoria para organizados por entidades, polo que se apoiará eventos como Feito a Man, Ghost Festival, Festigal ou o certame de Repente Oral. O próximo festival de curtocircuito teremos oportunidade de velo no mes de outubro e no caso de Cine Europa será no mes de novembro. Achegámonos agora ata o Hospital Clínico porque vende a cadar un novo recoñecemento. Desta vez o Servizo de Neonatoloxía conseguiu a acreditación AENOR, convertíndose no primeiro centro de España con este distintivo de calidade. A xerente de Xestión Integrada de Santiago, Eloína Núñez, e a coordinadora de Neonatoloxía, Luz Couce, xunto a profesionais do servizo, recibiron este luns a acreditación de Seguridade e Xestión de Riscos da Asociación Española de Normalización e Certificación. O distintivo entregouno Martín Pita, delegado da AENOR para Galicia. Trátase do primeiro centro de España en acadar a acreditación con esta rigorosa norma de calidade. A unidade de neonatoloxía logrou acadar unha taxa de retinopatía da prematuridade menor do 5%, unha das cifras máis baixas do país. Quen tampouco deixa de recoller felicitacións é esta casa. O Grupo Correo Gallego leva varios meses desenvolvendo un programa de visitas guiadas á nosa sede da Costa Bella con gran éxito de afluencia. Hoxe coñeceron as instalacións un grupo de representantes de Coca-Cola ca súa xefa de comunicación, Rosa Llagüe, á cabeza. La verdad es que son una maravilla las nuevas instalaciones, que además son unas instalaciones en las que conviven lo nuevo con lo antiguo, con la historia del Correo Gallego, y he disfrutado muchísimo de esta visita, la verdad. Así de positiva era a impresión de Rosa Llagüe, directora de comunicación de Coca-Cola, tras visitar as instalacións que o Grupo Correo Gallego ocupa dende comezos de ano no polígono de Costa Bella. Acompañada tamén por María Sande, xefa de comunicación da empresa, e de Gonzalo Márquez, xerente de comunicación, comezaban a ruta pola redacción. Alí quedaban impresionados pola amplitude e luminosidade ca que traballan os redactores da cuarta cabeceira máis antiga de España. E que a nova sede intelixente do Grupo Correo Gallego alberga nin máis nin menos que 7 plantas de máis de 7.000 metros cadrados útiles. A visita seguía pola planta -1, onde se dá forma física ao traballo dos xornalistas grazas a unha imponente máquina de 26 metros de largo que ocupa 4 pisos de altura e cun peso de 240 toneladas. Aquí, na rotativa, onde a parte do noso xornal se imprimen as edicións del Mundo para Asturias e Galicia, era onde máis impresionados quedaban os visitantes de hoxe. La verdad es que hacía tiempo yo no tenía oportunidad de ver una rotativa como la del Correo, y es impresionante. Es una máquina, nos han contado, de 4 metros, de 4 pisos de altura, una barbaridad de anchura, 7 metros y tal. Y además, bueno, nos contaban también que tienen más capacidad de la que utilizan.
y me ha parecido sorprendente ver unas bobinas de unos 1.400 kilos. Yo no tenía costumbre de ver, digamos, las tripas de un periódico por dentro, y la verdad es que ha sido toda una gozada. Pero non só a rotativa acaparaba o seu interese, tamén o facía o impresionante sistema de arquivo documental, cunha lanzadeira con capacidade para almacenar mediante un complexo sistema informático ata 30 toneladas de documentos e material de traballo. La verdad es que tanto la rotativa, por la gran capacidad que tiene de impresión de diarios, creo que es una maravilla, y luego sobre todo la parte antigua, el archivo. Hemos tenido ocasión de ver algunos ejemplares antiguos y la verdad es que me ha recordado muchísimo a mi época de la facultad y he disfrutado muchísimo. La verdad que yo al correo vengo con muchísima frecuencia porque tenemos una relación muy continua durante todo el año, pero básicamente a presentaciones. Entonces, bueno, conocer esta parte, digamos, más interna me ha encantado, porque no es lo habitual y me ha sorprendido muchísimo y muy gratamente. Y lo que, bueno, comentábamos antes, tanto la parte rotativa como la parte antigua y ver todas ese archivo de periódicos antiguos, pues la verdad que me ha gustado mucho. A visita continuaba pola sala de xuntas, rodeada de grandes vidrieiras que albergan centenares de placas e distincións acumuladas nas 5 últimas décadas. Antes de abandonar a nosa sede, foron fotografiados ante o impresionante mural da entrada, asinado polo coñecido escultor Acisclo Manzano. Todos eles marchaban cunha grata impresión ante o cambio de sede, pois dixeron é toda unha mostra de evolución, modernidade e adaptación aos novos tempos. E aínda resoan no casco histórico as melodías do gran concerto vivido venres á noite na Praza do Obradoiro. Gustavo Dudamel non defraudou dirixindo a Orquestra Sinfónica de Galicia e Orfeón Donostiarra, que interpretaron a 9ª Sinfonía de Beethoven. O recital contou cunha visita sorpresa a do rei emérito Juan Carlos I. 5.000 persoas foron as afortunadas de desfrutar en plena Praza do Obradoiro do concerto ofrecido por a banca dentro do seu programa Palabras para Galicia. O recital estivo dirixido polo afamado director Gustavo Dudamel, que levou a batuta da Orquestra Sinfónica de Galicia e do Orfeón Donostiarra. A 9ª Sinfonía de Beethoven foi a peza elixida para esta ocasión, a que non quixo faltar Juan Carlos I. O rei emérito facía acto de presenza en Santiago para desfrutar desta cita única, considerada o acto cultural do ano na capital de Galicia. A 4 días de que comecen as festas, hoxe puidemos falar ca pregoeira do apóstolo deste ano. Uxía, que estivo no Pazo de Raxoi, non quixo adiantar moito das verbas que ofrecerá o venres á noite, aínda que de seguro algo cantará pros presentes. A cantante Uxía será encargada de dar o pistoletazo de saída ás festas do Apóstolo de 2017, uns festexos que arrancan o venres co pregón da artista, Compostela de adopción dende hai 20 anos. Hoxe era recibida polo alcalde no Pazo de Raxoi, onde puido pisar o balcón no que ofrecerá o pregón, un pregón que ven de rematar de escribir hai poucas horas. Úneme tantas cousas a esta cidade que onte ás 4 da mañá conseguín poñerlle o ramo, o pregón escrito, unha especie de roteiro musical, é o único que podo adiantar pola cidade, e de lembranzas, un roteiro de emocións ao mesmo tempo, non? E unha Compostela plural trato de retratar, unha Compostela cotiá, e a Compostela que todo o mundo vive, os que nos visitan e os que vivimos a cidade. Comezamos semana con tempo inestable que dará paso a sol e calor a partir de mañá. Os detalles de seguido da man de Meteo Galicia. O martes a xornada virá caracterizada polos ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, ca presenza de algunhas nubes baixas no litoral da Coruña que se irán estendendo cara ao leste co avance do día. As temperaturas mínimas estarán en lixeiro descenso, mentres que as máximas subirán. O mércores agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, con intervalos de nubes baixas nas primeiras e derradeiras horas do día no terzo norte. As temperaturas mínimas van experimentar un moderado ascenso, mentres que as máximas estarán sen cambios significativos.
Os xoves comezan a consolidarse as altas presións sobre Galicia. Así os ceos estarán pouco anubrados ou despexados, agás algunhas nubes baixas no litoral norte pola mañá e pola noite. As temperaturas estarán sen cambios, cun lixeiro ascenso das máximas polo sur. O vento será frouxo do norte. O martes en Compostela os ceos alternarán nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas máximas manteránse nos 22 graus e as mínimas baixarán ata os 12. O mércores teremos nubes e claros pola mañá e cara á tarde os ceos quedarán despexados. As temperaturas máximas subirán ata os 25 graus e as mínimas ata os 15. O xoves agárdanos unha xornada despexada totalmente soleada dende as primeiras horas. As temperaturas máximas baixarán ata os 24 graus e as mínimas ata os 13. O vento soprará moderado do norte. Imos rematando e facémolo con noso habitual repaso á axenda cultural dos vindeiros días. Ata aquí o noso repaso pola actualidade da xornada en Santiago. Agora chega Carlos Roma con noso magazín Santiago Sí. Nos volvemos mañá con máis información. Que pasen unha feliz xornada.